volvemos a Serra de Enciña Lastra, porque na última viaxe que fixen a esta zona, bueno, quedaron moitísimas cousas, pero unha das cousas que tiña eu ganas era de ver esta enciña. Dicen que centenaria, e incluso dicen que o nome de Enciña Lastra ven destes árbores e desta árbore en singular, porque a xente que sabe destas cousas dicen que ten centos de anos. A verdade é unha monstruosidade enorme. E como vistes, non sei se ao principio fijastes que as raíces envolveron un penedo como se houbera tragado. E está aí, bueno, está guapo. É guapo tamén o entorno, porque vexo de ali corticeiras, vexo de aí uns cereixeiros con as cereixas que están cargadiños, e creo, non probei, pero a tentación está aí, probarei un puñado delas. E bueno, deixo-vos, guapo, as historias que habrá visto por aquí, que se entra, bueno, non dixen, isto é en Covas, no concello de Rubiá, e mesmo entrando en Covas, na aldea de Covas, á esquerda está este exemplar, que dicen que ten centos de anos, e que habrá visto, ou que habrá pasado para arriba e para baixo, o pé de esta enciñeira. Ala, grazas por andar por aí. Hasta logo.